Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Rematamos esta semana de actualidade local coa tenente de alcalde de Santiago, con María Rozas. María, benvida, moi boas. Moi boas. Imos comezar, María, por unha proposta que foi, podemos dicir, un pouco unha gran aposta de Compostela Aberta durante o seu goberno, que son eses orzamentos participativos. Recordamos que se asignaba unha cantidade dos orzamentos para que a veciñanza fixera as súas propostas e os propios veciños puideran votar por eses proxectos. Os máis votados pois son os que finalmente se desenvolverán con cargo a ese orzamento reservado para este punto. Pero a verdade é que, aínda que unha aposta que fixeron vostedes, está a dar algún que outro disgusto. O último, ese problema no reconto de votos, que non sei vostede como non lo explicaría. Logo pasaremos a valorar tamén a valoración, vai a redundancia, que facían os voceiros da oposición neste caso. Pero cal é un pouco a explicación que vostede dá do que pasou con ese proceso, con ese procedimento dos orzamentos participativos? O proceso de orzamentos participativos é un proceso novo, non? E como proceso novo e innovador no Concello de Santiago de Compostela, que nunca se fixera, pois ten cuestións a mellorar, non? Neste caso, en concreto, o que aconteceu neste proceso de orzamentos participativos do ano 2017 foi un erro do que dimos conta eu como concellera responsable co tema das votacións, non? As votacións presenciais, recordemos que hai posibilidade de votar tanto de forma telemática como de forma presencial en urna, pois as votacións presenciais, cando foron cargadas á plataforma onde se recontan todos os puntos, había un erro no traspaso de puntos, non? Despois, cando fixemos todos os controis de calidade do proceso e a auditoría, pois dímonos conta deste erro que lle afecta a dous proxectos, afecta a dúas áreas, no que os proxectos que inicialmente quedaban ganadores, pois ven minorado o seu orzamento, non? Non ten un efecto moi elevado, porque son votacións presenciais, era algo moi determinado, moi concreto, non? O erro, afectou así nese sentido, non? De que a puntuación veíase modificada en dúas áreas e dúas propostas minoraban o seu orzamento. Dimos conta deste erro e tamén ofrecimos a solución que é facer un complementario dos orzamentos participativos. Que significa isto? Pois en coherencia co realizados en procesos anteriores, asumiremos esas propostas, esas dúas propostas que quedaron de terceiras con orzamento minorado, complementaremos ese orzamento para que esas propostas se podan facer. Non é algo novo, de feito, o mesmo ano pasado tamén incorporamos propostas que non saliran ganadoras, pero que foran avaladas e moi apoiadas polos veciños, incorporámolas igualmente nos orzamentos do Concello. Cal é a xustificación? Pois entendemos que maior aval pode ter un responsable político para decidir que investimentos ou que propostas se incorporan nos orzamentos que aquelas que van avalados por centos ou por miles de veciños, non? Entonces, nese sentido, seguimos o comentado e a coherencia con anos anteriores e facemos un orzamento participativo complementario para que ningunha proposta se queda fora. Como ben explica vostede, tomouse unha solución despois de que se dera conta dese erro, pero non sei se teñen medo de que se perxudique a imaxe arredor dos orzamentos participativos, de que os cidadáns poidan pensar que non é un procedimento claro, que era unha idea que nos expresaba o voceiro do BNG, Rubén Cela, que se podía distorsionar un pouco todo arredor desta aposta polos orzamentos participativos. A ver, é evidente que un erro non beneficia en nada o proceso, non? Pero errar é de humanos, non beneficia nada un proceso que é novo, que a xente aínda non coñece moita, e que cando non coñecemos algo, sempre temos certas desconfianzas, non? Por iso, a min o que me parece importante é ser transparentes. En canto detectamos o erro, nos controis de calidade, dimos conta dese erro e ofrecimos a solución, non? Errar, é de humanos, é un proceso novo, hai cuestións que mellor hai que mellorar para outros anos, non? E sobre todo tamén, os controis de calidade demostran que funcionan, que están funcionando, e esa auditoría detectou o erro cando aínda tiña solución. Máis crítico é Agustín Hernández, o voceiro do PP,
Ele afirma que vostedes, dende o goberno, de algunha maneira, camuflan proxectos que vostedes queren levar adiante nos orzamentos participativos, como que son propostas dos cidadáns, pero que son propostas que vostedes realmente querían que estiveran aí. Non sei que ten que dicir. A mí pareceme unhas acusacións moi graves as que fai o voceiro do Partido Popular, Agustín Hernández, moi graves, e que demostran a falta de democracia que ten o Partido Popular. En ninguna cabeza cabe que un goberno decide involucrarse nun proceso de orzamentos participativos que ten un esforzo importantísimo, non só xa de recursos económicos ou de tempo, senón tamén é unha aposta clara por outro modelo de democracia, non? Un modelo de democracia onde os veciños non só van votar, poñer un voto cada 4 anos nunha urna, senón que poden participar nas decisións importantes dun Concello como elaborar un orzamento. Non? Que o Partido Popular pense que eso está realizado para que propostas que a Compostela Aberta lle gustaría vayan nos orzamentos, por un lado, non ten ningún tipo de credibilidade, porque somos o goberno e as propostas que nos queremos que vayan nos orzamentos as facemos a través dos orzamentos. E segundo, demostra pois unha falta de conciencia democrática do Partido Popular que tal vez eles si que a teñan no seu partido, pero que pensan que todos funcionamos así, non? Bastante máis lonxe, non pode estar bastante máis lonxe da realidade, non? O Partido Popular de Santiago nunca creou nos orzamentos participativos. Por que é o motivo? Porque non cree na democracia, non cree en que a xente participe pois nas decisións do Concello, non? Sempre estivo en contra desde o momento cero, sempre estivo en contra. Está claro que a eles pois isto de votar non lles gusta demasiado. Entonces, pois aproveitaron e fixeron sempre ruído dun proceso que ten cuestións que sí, teñense que mellorar, é un proceso novo, teñense que ir adaptando e mellorando co tempo, pero que está tamén claro que é un proceso que lle dá unha oportunidade aos veciños e veciñas de Santiago que ata o momento non tiñan. Que decir, que propostas para eles son importantes, que cousas para a cidade para eles son importantes, que estas propostas da veciñanza incorpórense de forma automática no orzamento do Concello. Isto nunca pasou. É un avance no empoderamento dos veciños e tamén na democracia directa. E que relacionado con isto, outro dos apuntamentos que facía Agustín Hernández era que aludían vostedes de alguma maneira a responsabilidade de decidir, deixaban que decidiran os cidadáns certas cuestións para non decidir o goberno. Perdona que me ría, pero é que me parecen argumentos bastante rebuscados, non? O orzamento participativo son 1,5 millóns de euros este ano. O ano pasado foi un pouco menos, cada ano vamos incrementando unha parte, non? Estamos a falar de 1,5 millóns de euros dun orzamento de 100 millóns de euros, que é o que habitualmente ten o Concello de Santiago. Sí que é unha porcentaxe elevada dentro do capítulo de investimentos, está polo que sole ser a media por riba do que sole ser a media pois en procesos similares en outras cidades, pero teñen a capacidade de decidir 1,5 millóns de euros. Hai moitas outras decisións e proxectos que incorpora o goberno porque entendemos que son pois proxectos que van no noso programa e proxectos que están na liña das ideas de Compostela Aberta, non? Decir que delegamos para non recoñecer que o que estamos a facer é darlle a posibilidade aos veciños de que decidan e non entender para nada o que é a participación nas administracións públicas e o que é a participación e a democracia directa por parte dos veciños nun concello, non? E non entendelo en absoluto. Eu entendo que o Partido Popular non entenda, eu entendo que Agustín Hernández non entenda, porque está acostumado a outras formas. Está acostumado a outros repartos en despachos que sempre se fixeron na política, entonces non entende que calquer veciño a título individual, sen ter ningún tipo de relación co Concello, sen ter ningún tipo de relación co político de turno, pois poda opinar, poda propoñer e poda que a súa proposta sala ganadora e que se incorpore de forma automática nos orzamentos. Eso, pois, nunha cabeza como a que ten o Partido Popular, nunha cabeza como a de Agustín Hernández, non se entende, non? Pero, bueno, os orzamentos participativos en Santiago chegaron para quedarse e chegaron tamén para cambiar as formas de facer política e de que os veciños se relacionen co Concello.
Pois deixamos os orzamentos participativos, pero seguimos a falar de orzamentos e de máis críticas por parte da oposición, neste caso por parte de Paco Reyes, o voceiro do PSOE, que Paco denunciaba ou poñía o foco de atención nese 8% de execución que levan os orzamentos actuais deste 2017 nos primeiros 6 meses do ano. Paco Reyes di que é grave este nivel de execución. Vostede que respondería? Si me permites o matiz, Silvia, o 8% de execución que di Paco Reyes no orzamento de investimentos. Gústame aclarar isto, non? Porque moitas veces nos centramos tanto na execución dos investimentos que a xente tende a malentender e pensa que temos un 8% en execución do orzamento do Concello, non? Sempre nos imos moito a mente, vainos moito aos investimentos. Porque nos preocupamos polos investimentos porque é onde está o problema estrutural, é evidente, non? Pero é un pouco máis visible, o mellor, tamén. Claro, bueno, non sei se é máis visible, pero é onde está o problema, é onde sempre hai unha baixa execución, entonces é onde solemos ter o debate, non? Pero a min gustame aclaralo, porque me teñen parado pola rúa e dicirme, como só executas pois unha porcentaxe de orzamento? Digo, eu executei o 91% do orzamento de mantemento. Creo que ademais vense os resultados na cidade, non? Pero sí que é certo que hai unha baixa execución en investimentos. Non é novo, todos os anos temos unha baixa execución en investimentos, independentemente da cor política, aqueles que leva despois bastante tempo na política municipal, recordades cada ano este debate, non? É un problema estrutural que ademais recoñecemos e no que hai que traballar e que hai que mellorar, non? Sobre os orzamentos do 2017, que foron os datos que comentaba Paco, non? Hai que ter en conta que os investimentos non teñen nin no Concello de Santiago, nin ningún concello, non teñen o mesmo ritmo de execución na primeira parte do ano que na segunda parte do ano, non? Tes un investimento no orzamento, desde que o pois a contía no orzamento, pasa un período de tramitación administrativa, de redacción de contrato, de adxudicación do contrato, que se fai pois, nos primeiros meses do ano, non? E sempre nos últimos meses do ano é cando se ve un incremento da execución, porque cando se pode realizar a obra. Dito isto, que simplemente sirve para aclarar a situación do 2017, o Concello de Santiago ten un problema estrutural de execución de investimentos. No 2016 foi un 22% do orzamento de investimentos, que eran 6 millóns de euros no 2016. Non é un dato raro, suele ser habitual unha execución en torno ao 20 e pico por cento, tampouco esperemos unha execución no investimentos moi elevada. Outros concellos como Vigo executaron un 30%, en Pontevedra 50%. Isto ten a súa razón en que os investimentos financiase moito con subvencións de outras administracións que chegan tarde, que a mellor non chegan no ano, etc. Non? Pero sí que hai que traballar e sí que estamos tomando pois, unha serie de medidas para mellorar a tramitación administrativa e a execución dos propios investimentos no Concello de Santiago. Non? Recoñecemos que hai un problema, que é a nosa responsabilidade pois, mellorar esa execución e que non se tarde tanto tempo desde que lle presentas unha proposta pois, a cidade dunha obra a que realmente vean a obra realizada. Non? Pois quería seguir falando de orzamentos. Neste caso, imos aos orzamentos da Xunta. Xa hai uns días que coñecíamos cales son esas partidas que corresponden ao Concello de Santiago, pero non tivéramos oportunidade de analizalo co Goberno, así que aproveitamos que está vostede aquí unha vez máis para que nos faga unha valoración ou cal é a visión que teñen dende Compostela Aberta deses cartos que destina a Xunta para o 2018 en Santiago. Recordamos que hai unha partida para a Facultade de Medicina, que hai tamén partidas para o Xacobeo e para algunha infraestructura, pero non sei vostedes como valoran. Pois a valoración que facemos por parte do Goberno Municipal é que, por unha banda, están recollidos unha serie de compromisos, como ben indicas, de determinadas infraestructuras que son unha demanda de Santiago desde fai bastante tempo e que ademais levamos pois
case 2 anos dialogando e negociando coa Xunta de que se incorporen nos seus orzamentos, non? Variante de Aradas, depuradora, están aí recollidas, o tema do Xacobeo tamén, a Facultade de Medicina, o Goberno de Santiago tivo pois varias reunións coa Xunta sobre estas infraestructuras para que tiveran a súa contía orzamentaria, non? E que houbera un avance nese sentido. Así que, por unha banda, hai certos compromisos que se ven recollidos nos orzamentos da Xunta, pero por outra, son os orzamentos nos que non se ve ningún reflexo desa mellora económica que din que temos, desa mellora económica que din que existe pois na sociedade, na Xunta de Galicia, non? A Xunta de Galicia, o seu orzamento veuse incrementado, sin embargo, o Concello de Santiago, cas achegas que fai a Xunta de Galicia, continúa nunha situación peor económicamente do que estaba antes do 2010. Estamos a falar de fai máis de 7 anos, temos un orzamento menor, non? Entonces, esa mellora económica, ese incremento que hai nos orzamentos da Xunta, pois lamentablemente non se ve reflexado no Concello de Santiago. E, por outra banda, eu creo que os orzamentos da Xunta son decepcionantes no eido social. Son totalmente decepcionantes no eido social. Non hai ningunha proposta de centro de día para Santiago, que é unha demanda que leva 10 anos en riba de algunha mesa dun despacho da Xunta. Non hai ningunha proposta de vivendas de protección oficial. Cando foi as últimas vivendas de protección oficial que fixo a Xunta de Galicia en Santiago? Fai máis de 10 anos tamén, fai máis dunha década, non? Non hai ningunha proposta para residencia de maiores, para menores, por exemplo, un centro de menores que actualmente aqueles menores que están en risco de exclusión social e que necesitan un lugar onde estar en Santiago teñen que ser desplazados a outras cidades porque non temos a posibilidade de darlle esa saída, non? Entón, desde un punto de vista social, eso enfocando na cidade de Santiago, os orzamentos da Xunta son terriblemente decepcionantes. Pois non quería, María, rematar a entrevista sen preguntarlle por unha cuestión que tratábamos o pasado martes con Rubén Cela. O BNG denunciaba ou pedía, de alguma maneira, solucións, medidas ao goberno para eses nenos e nenas, alrededor de 90, que quedaron sen poder acceder á bolsa de comedores escolares cando si cumprían cos requisitos, pero non daban para máis esas bolsas. Entón, Rubén Cela pedía ao goberno que puxera unha solución e que estes cativos sí puideran acceder a esas bolsas. Non sei se se puido finalmente solucionar. Non facía falta que Rubén Cela pedira a solución, porque a solución xa está en marcha, non? Sí que é certo que no 2017 as bolsas que se reciben por comedores escolares, actividades extraescolares ou material escolar, quedou unha lista de agarda, non? O orzamento que se destinaba inicialmente era o mesmo que no ano anterior, no 2016, 360.000 euros, que no 2016 foron suficientes para as demandas que houbo, pero no 2017 pois houbo máis peticións, e entonces pois quedou xente na lista, non? Xa se estaba traballando nese momento, cando Rubén Cela o comentou, pois nunha convocatoria de ampliación ata 500.000 euros para cubrir a xente que estaba na lista de agarda, non? Nese sentido, eu creo que o Goberno de Compostela Aberta fixo unha xestión nestes 2 últimos anos que a min, polo menos, encheme de orgullo porque incrementouse o importe que se destina a becas de comedores escolares ou actividades extraescolares a uns niveis pois claramente elevados, non? Estamos a falar agora de €500.000. Cando nos chegamos ao goberno, o Partido Popular tiña destinada unha partida de 136.000 euros. Pasamos de 136.000 euros a €500.000 en menos de 2 anos, e ademais, se o comparamos cos anos anteriores do Partido Popular, cando non no 2015, senón no 2014 e no 2013, destinábase 70.000, 80.000 euros, non? Eu creo que aí é claramente un logro de Compostela Aberta, que reflexa máis o que sempre dixemos, que a nosa prioridade iba a estar nas políticas sociais, e este é un exemplo deso. Na Xunta de Goberno que tivemos hoxe, pola mañán, aprobouse
unha ampliación, non de importe, eso irá a outra xunta de goberno, pero sí do prazo para justificar que nos permita ampliar o tempo e, por outra banda, nas próximas xunta de goberno levarás ese incremento a €500.000 que permitirá que ninguén quede en lista de agarda. Ben, pois aclarado este punto, imos rematar, pero creo, María, que de aquí a que se aproben os orzamentos locais, xa que levamos unha entrevista moi de orzamentos, vou estar preguntando por estes orzamentos. Antes falábamos desa execución dos investimentos da que falaba Paco Reyes, pero certo que non poderíamos falar dos 6 primeiros meses do ano porque os orzamentos entraron en vigor máis adiante, non entraron en xaneiro. Así que eu pregúntolle polo tempo, como imos de tempo desta vez? Non sei se se poderán aprobar canto antes. É o obxectivo do goberno, é o obxectivo. De feito, levamos varias semanas reuníndonos de forma semanal co voceiro do Bloque Nacionalista Galego e co Partido Socialista. Levamos varias semanas traballando neso e sempre co obxectivo de que antes de que acabe o ano temos que ter o pleno para aprobar os orzamentos. De momento creemos que as negociacións están indo de forma positiva, son satisfactorias e o obxectivo que temos é que Santiago teña orzamentos antes de que remate o ano. Nese traballamos os 3 grupos de momento. Bueno, pois os 3 grupos, xa falamos con Agustín Hernández de que o PP de momento non entraba nesas negociacións, non... As negociacións son con PSOE e con BNG neste momento. As negociacións son co PSOE e co Bloque Nacionalista por 2 motivos que son moi evidentes, non? Por unha banda, porque os nosos programas electorales teñen unha maior similitud que a que pode ter co Partido Popular. É evidente, non? Os programas do PSOE e do Bloque Nacionalista con Compostela Aberta teñen máis liñas e máis cuestións en común. As propias mocións e proposicións que vamos aprobando durante o ano tamén suelen estar apoiadas polos 3 grupos, ás veces non, pero sí que hai bastante facilidade para chegar a acordos. E, por outra banda, a experiencia dos outros 2 anos anteriores, non? Tivemos negociacións de orzamentos, a primeira, onde o Partido Popular tamén formaba parte desde o principio, porque así foi o ofrecemento de Compostela Aberta, e el mismo se descartou porque non tiña interese ou non vía posibilidade de que se chegaran a acordos, non? Entonces, a experiencia nos di de anos anteriores que é máis fácil chegar a acordos co Partido Socialista e co Bloque, e que ademais temos cuestións en común e que os propios veciños de Santiago nos demandan que sexamos capaces de chegar a acordos, non? De todas formas, chegado o momento, tamén lle trasladaremos o borrador ao Partido Popular por si ten interese para facer as achegas que eles consideren oportunas. Anos anteriores non fixeron achegas aos orzamentos. Bueno, nos facilitaremos o borrador por se este ano sí que queren incorporar demandas do Partido Popular. Ben, pois agora sí que nos despedimos. María, graciñas, como sempre, por estar aquí connosco. A vos. E a vostedes tamén, graciñas por acompañarnos. Unha vez máis, volvemos na semana que ven con máis entrevistas aquí no Preguntoiro.